Imos coa información deportiva. A Liga Galega de Traiñeiras confirma a participación de 31 clubs para 2021. Na Liga A teremos a Cabo de Cruz, Rianxo, Muros e Puebla. Na Liga B, Puebla B. E na Liga Feminina, a Cabo de Cruz, Rianxo, Ribeira e Puebla. A Liga Galega de Traiñeiras ratificou a boa saúde da que goza o remo galego e as traiñeiras en particular. O crecemento que se ven traendo nos últimos tempos é palpable. Así hai 31 embarcacións que van participar na edición 2021. Con esta cifra igualada a de clubs inscritos na temporada 2020, coa salvedade de que a tempada pasada ata 9 equipos se deran de baixa a causa da pandemia. Polo que si estarías a falar da competición máis grande da historia da Liga Galega de Traiñeiras. Este feito ten dobre mérito, xa que ademais de tratarse dun récord de participación, estáse a dar nun contexto de recuperación de todo o tecido deportivo, un sector moi golpeado pola pandemia. Na competición tomarán arredor de 680 deportistas de toda a comunidade galega. Cabe salientar a consolidación da Liga Feminina que contará con 8 participantes, sen dúbida un gran avance en materia de promoción do deporte feminino. Ademais, as condicións seguen a ser totalmente igualitarias entre homes e mulleres. Nos premios a recibir na distancia a remar e requisitos de remeiros, remeiras e canteiráns nas aliñacións. Ao longo do mes de marzo confeccionarás o calendario definitivo da competición. Na Liga A participan San Bertolameu, Vilasoán, Bueu, Tecarsa, Cabo de Cruz, Mecos, Esteirana, Rianxo, Muros, Puebla, Cesante, Salgado Perillo e Mera. Na Liga B, Narón, Catro, Chapela, Castropol, Cedeira, Mugardos, A Cabana Ferrol, Amegrove, Virse da Guía, Vila de Cangas, San Bertolameu B e Puebla B. E na Liga Feminina, Cabo de Cruz, Tirán, Salgado Perillo, Chapela, Rianxo, Ribeira, Puebla e Mugardos.